Que tal, como están? Benvidos ao noso espazo de entrevistas. No Preguntoiro hoxe ímonos a chegar ata Melide, que están a piques de finalizar as súas festas de San Roque. Destas festas e de outras posibilidades que ofrece o Concello, imos falar co seu edil de Promoción Económica e de Turismo, con Santos López, que nos acompaña aquí hoxe no plató. Santos, benvido, moi boas. Moi boas. Pois contenos, Santos, como decimos, uns días de moita festa, celebrando San Roque, festas grandes en Melide, dende o xoves pasado, dende o día 14, e hoxe xa é o remate final. Non sei se se pode facer algún balance xa ou se aínda hai que agardar uns días para facer valoración xeral. Bueno, ainda que hoxe rematan, que é o 19, hoxe temos o fin de festa, o balance xo podemos facer. Un balance altamente exitoso, tanto a nivel climatolóxico, que iso é fundamental nunha festa, moi bon tempo. Había un programa bastante variado, con grandes actuacións de grupos, de orquestas, de bandas, de grupos folclóricos, de charangas, é dicir, foi unha festa para todas as idades. Así foi que o público respaldounas masivamente, e podemos dicir que é un éxito porque hubo moitísima afluencia de xente, achegóse a Melide moitísima xente de toda Galicia e incluso desde fora. Precisamente, quería preguntar se son unhas festas máis encamiñadas a atraer a xente do propio Concello, a xente de Melide, ou se queren expandir e atraer visitantes neses días? As festas do San Roque, que para nós son as grandes festas, son as festas de Melide por antonomasia, considerámolas como unha industria, é dicir, Melide ten un potente sector de servicios comercial e necesita alimentalo de eventos, sobre todo de eventos que consigan atraer xente xa non só de Melide, das contornas, sino incluso de toda Galicia, e neste caso xente que retorna a Galicia, e nese plan as facemos, é dicir, son unhas festas ambiciosas, fortes, para que moitísima xente se achega a Melide e que Melide en agosto duplique, triplique a aprobación como está pasando. Bueno, entón, a iniciativa é extenderse, que atraer xente neses días, pero, bueno, despois falaremos de outras iniciativas que hai no Concello para atraer visitantes durante todo o ano, non só en tempo de festas. Pero imos seguir falando un poquinho máis destas festas de San Roque. Que papel xoga o Concello, o goberno local, na organización destas festas? Porque hai unha comisión, non?, que leva a cabo todo o desenvolvemento. Efectivamente, este ano, despois de moitos anos, volveuse a retomar o tema das comisións, da comisión por parte de sectores económicos de Melide. Neste caso foi unha comisión mixta, onde estaba representado a industria, o comercio, a hostelería. Bueno, é unha grande idea, porque eu sempre digo que a iniciativa privada sempre supera a pública. O Concello, de todos os xeitos, non abandonou as festas, todo o contrario. Siga aportando recursos humanos, materiais e, sobre todo, económicos, para que as festas, o que decía antes, sexan o mellores posibles. Digo eu, as comisións de festa son moi típicas en Galicia, pero quizáis máis típicas de festas parroquiais, non de organizar unha festa a nivel de Concello, non? Así que ten que haber aí unha man tamén do Concello, porque é un pouco máis grande a cousa que unha parroquia. Sí, aparte hai moi bon entendimento entre a comisión e o Concello se che digo, apoian todo o que pode, e aparte tuvemos a gran sorte este ano de ter unha comisión de xente moi válida, xente con gran iniciativa, e desde aquí tamén quero facer un agradecemento en nome do Concello do ben que o fixeron, do traballo realizado, o gallá, que o ano vindeiro, a comisión que veña, siga esta línea e consiga un nivel de éxito como a comisión deste ano, do 2014. As comisións que teñen como función buscar financiamento para esas festas, pero o Concello tamén fai unha aportación económica, non? A parte do apoio todo o que presta. As festas do San Roque, inda que se autofinancian nun porcentaxe que podíamos, é variable, nunca hai unha cifra exacta, podía ser entre un 70 e un 80%, con aportacións de particulares, de empresas, polas barracas, por publicidade. Tamén o Concello fai unha aportación económica para que esas festas consigan ese nivel de relevancia que nos lle queremos dar. Unhas festas que duran moitos días, a verdade, non? Dende o 14, dende o xoves pasado, ata hoxe martes, hai cabida para todo? Ou ao mellor fanse moitos ou fanse poucos, non sei. Igual hai opinións para todo. Foron 6 días, eu sempre digo que é mellor traer boas festas, bons días potentes, porque se prolongas moitísimo máis días, hai dúas cousas que esos son variables que son deste xeito que che vou contar, é dicir, nin os corpos resisten, nin os bolsillos dan pa tanto.
co cal eu creo que facendo 5 ou 6 días, eu creo que é máis que suficiente. Eso sí, hai que entender que esos 5 ou 6 días traer cousas que realmente atraian, e que veña xente de todos os sitios. Que destacaría de todas as festas? Agora que xa dicimos que estamos no último día e unha valoración se se pode facer, non sei se houve algunha actuación estrela polos comentarios da xente ou porque se viu que había moita afluencia. Bueno, o concerto estrela foi o do Arrebato, El Arrebato, que o domingo encheu Melide, foi un concerto con moitísima aceptación, pero bueno, podía estar aquí nomeando moitísimos grupos, moitísimas agrupacións musicais. Tamén facer referencia a que este ano tamén se contou moito coa xente de Melide, é dicir, moitos grupos locais tuveron a ocasión de demostrar o válidos que son na súa terra, non? É dicir, neste caso os grupos de Melide foron profetas na súa terra. Sempre corres o risco de olvidarte de alguén. Digo El Arrebato porque foi o máis notorio, pero houve, como che dicía antes, pois para todas as idades, para todos os públicos. Eu creo que a xente que quedou moi satisfeita porque foi un programa moi completo. Hoxe, por exemplo, temos o Día do Neno, a partir das 6 da tarde as atraccións son a mitad de precio, regálanse bebidas e yogures. Hoxe houve un campeonato de tirapedras que tamén ten o seu mérito. Sigo habindo animación en rúa con charangas, con bandas, con grupos de gaitas. Hai 2 orquestas esta noite, mellor dito. É dicir, que son festas moi completas e sempre, se nomeas a alguén en particular, corres o risco de quedar mal con alguén, e todo o contrario. Creo que foi, en global, moi positivo a aportación de todos os grupos que viñeron a Melide. Hai que dicir, entón, que non se trata só de música, ainda que a música ao final nas festas é un pouco a parte principal, pero que se intenta dar cabida un pouco a diversas actividades, non? E para todos os públicos, para que todo o mundo poida estar entretido. Claro, basicamente esta é unha festa tamén moi familiar, os rapaces teñen que estar entretidos, ten que haber boas barracas, ten que haber cousas para os rapaces, para a xente maior tamén que lle gustan as bandas ou outro tipo de música, tamén tens que contar con eles, a xente nova tamén, obviamente, que son realmente a alma mater das festas, pois tamén hai que atraelos, pero bueno, hai que facer un programa o máis completo posible. Falábamos da xente de fora que acode a estas festas, non sei se tamén os peregrinos, porque hai que dicir que Melide é un punto importante do Camiño de Santiago, non sei se os peregrinos que os colle de paso por ali, pois tamén se apuntan e se fan ver por ali. Os peregrinos pasan moi ben, hoxe, por exemplo, cadroume de estar con un grupo deles, estaban ali interactuando con un grupo de gaitas, facéndose fotos, vendo como tocaban. No campeonato de tirapedras, incluso creo que houve un xaponés que tamén se animou a participar. É dicir, os peregrinos integranse moi ben en Melide. Melide é un pobo moi acolledor. Para nós os peregrinos estamos traballando moito neso, que cada vez non só pasen, sino que se integren en Melide, que disfruten de Melide, e que se poden pasar máis tempo, pois moito mellor para nós, e eu creo que tamén para eles, porque van levar un gran recordo. De feito, era outras cuestións que quería tratar, o tema dos peregrinos, dos camiñantes, que papel xogan en Melide. Xa nos está a dicir vostede que é un papel fundamental, non, para o Concello. O Camiño de Santiago, nós temos, como sempre digo, a gran sorte de ter dous, o Camiño francés, que é o máis importante, e o Camiño primitivo, que é o máis antigo, pois xoga un gran papel en Melide, é dicir, ten unha importancia económica grandísima. E nós o que tratamos é que Melide, que sempre foi un sitio de paso, xa dende o primer libro de viaxes que foi o Códice de Calistino, Melide era un sitio de paso, un cruce de camiños. Nós, a través de o que ofrece Melide, desa cantidad de servicios que ofrece, desa gran oferta cultural e de eventos que ofrece, de todo o que temos, desos recursos paisaxísticos e patrimoniais, o que queremos é que nos conozcan mellor e que se animen a quedar un día en Melide. Eso para nós é fundamental. Porque que se está notando? Que os peregrinos van moito de paso, que non se quedan ali a coñecer profundamente Melide? Non, todo o contrario, estamos invertindo a tendencia. Estamos pasando de ser, como fomos antiguamente, un sitio de paso, a que cada día se queden máis. E proba delo é que cada día hai máis albergues privados, cada día hai máis hotéis, o cal demostra que hai unha pernotación. Se hai unha pernotación, pois hai moitísimo máis ambiente en Melide, hai moitísima máis repercusión económica, hai un retorno económico maior, porque o peregrino dá unha volta por Melide e consume por Melide. Iso que nós buscamos, non? Que nos coñezan, que se queden o maior tempo posible. Supoño que tamén fan moito fincapé entón dende o Concello en ter ben conservado o camiño, ben sinalizado e que estea todo ben preparado para cando cheguen eses peregrinos. Intentamos, porque, bueno, date conta que nós temos a gran sorte de ter, aparte do que é o núcleo urbano, Melide, temos dúas aldeas medievais, o Liboreiro e Furelos, que son preciosas, son de época medieval. Temos Santa María, a salida de Melide,
que tamén ten moitísimo patrimonio cultural e artístico, e, bueno, que é un tramo, un treito moi bonito, son 13 kilómetros prácticamente que discorren polo Concello de Melide, que eu creo que son do máis bonito que hai dentro do Camiño de Santiago. E, bueno, son moito máis bonitos se están en bon estado, non? Bueno, ademais que xa hai os peregrinos xa están ben cerca de Santiago, xa van como con máis ánimo de desfrutar. Ao mellor noutros sitios só paran a dormir, pero aí ao mellor xa van con máis alegría. Sí, no, notase que veñen a Melide con moita alegría. Aparte, eu creo que moitos xa veñen co chip desde onde empece, xa que temos que parar en Melide a comer o pulpo, temos que parar en Melide, que é un sitio moi dinámico. E, bueno, creo que o nome de Melide cada día asociase máis a eso, un sitio, un pobo moi acolledor, moi dinámico, onde o peregrino é moi ben recibido. Eu sempre digo que todos temos que axudar nesa tarefa, darlle os bons días ou indicarlle cando piden algún tipo de información, ou ser cortés con eles. Hai que dar un trato excelso ao peregrino. É dicir, o peregrino non só vai ser ese día que este en Melide, hai moitos que retornan despois. Eu creo que é fundamental. Eso tiña que ser extensivo, esa cultura de ser acolledores, de bo trato co peregrino, tiña que ser extensivo a todo o mundo, non só a hostelería, o comercio, as institucións, sino tamén ao povo. É dicir, por onde pasen, que realmente noten un cariño e noten que son ben recibidos. Falaba vostede agora do pulpo ou do polvo, para ser máis correctos. Tiveron unha idea turística no Concello de xuntar ese manxar, o pulpo, co camiño, do que estamos a falar. E de aí xurdiu Pulpigrino, que é un peregrino moi especial, que é un personaxe, non, que se creou para dar a coñecer Melide. Como funciona esta idea? Ainda presentouse o pasado mes, hai un mes, máis ou menos, que se presentou oficialmente Pulpigrino. Non sei como está avanzando a cousa. Xa está en marcha todo? Está todo en marcha, pois foi unha idea, porque, bueno, dentro dos grandes atractivos turísticos de Melide, un é o Camiño de Santiago, como decía antes, e outro, pois, é a fama que acada o noso pulpo en Melide. Moitísimos peregrinos paran en Melide a comer o pulpo, non? Eu creo que, xuntando esas dúas ideas, naceu o Pulpigrino, que é unha mascota, que é un pulpo que cobra vida, que é un pulpo que vai falar, que é un pulpo que vai interactuar cos peregrinos para que nos conocer moitísimo máis as súas inquedanzas, o que pensan de Melide, o que pensan do camiño, e tamén para nos venderlles Melide, non só o pulpo. O pulpo é como unha especie de gancho para que coñezan máis Melide, non? E, bueno, vamos facer unha web serie, low cost, donde esta mascota fará un percorrido por distintas localidades do camiño, interactuará cos peregrinos, eu creo que pode ser unha idea que se vai levar á práctica e que creo que nos vai fazer máis coñecidos e que, bueno, que creo que lle vai gustar a xente, porque aparte é unha mascota moi divertida. Bueno, xa hai unha páxina web para quen queira ir investigando que se chama así, pulpigrino.com. A web serie, non sei se comezou xa a gravarse algo. Ahora en setembro empeza o rodaxe. Vamos facer unha serie de capítulos de 5 minutos de duración para despois colgar nas redes sociais, sobre todo no canal YouTube, e, bueno, para que a xente coñeza máis Melide, para que os peregrinos despois se acorden tamén de Pulpigrino, que se acorden de Melide, e que tamén Pulpigrino venda un poquinho Melide de outro xeito, non? Porque eu creo que hai moitas formas de vender un pobo. Esta é unha forma original, económica, e que vai chegar a moitísimos puntos non só de Galicia ni de España, sino do mundo. Como xurde a idea de crear, como decimos, este personaxe, esta mascota? Que se percibe no Concello? Quen pon isto sobre a mesa? De onde xurde? Porque, como decimos, é unha idea, cando menos, original e curiosa, non? De promocionar o Concello de Melide. Pois xurde de dúas cousas. Por un lado, de a importancia que para nós ten o turismo, e por outro lado, xurde das dificultades económicas que estamos vivindo. Agora, pouquinho a pouco, vamos superando. E, claro, a necesidade agudiza o inxenio. O Concello de Melide, a través de turismo, está apostando moitísimo polas redes sociais e consideramos que, bueno, que era unha boa forma de enganche coas redes sociais, cos peregrinos, co resto de España, co resto do mundo, pois ter un personaxe que fose simpático, que fose atractivo e que definise moi ben a Melide. Eu creo que esta mascota, Pulpigrino, vai ser un gran embaixador de Melide. E se tiveramos agora un peregrino, ou calquera persoa que non coñeza moi a fondo Melide, e fóramos o personaxe este, que lle indicaríamos principalmente onde terían que ir, por onde terían que moverse, que lle ofrece Melide aos visitantes? Pois eu creo que cando un peregrino vexa a Pulpigrino, automáticamente xo vai identificar con Melide, porque teñen a idea de que o mellor sitio para comer o pulpo no Camiño de Santiago é Melide. Co cal xa non necesitamos moitas presentacións. E a partir de aí, pois, bueno, interactúase co peregrino, dependendo tamén como o peregrino pois teña a conversa ou
que a mellor pregunta, porque a nos casi nos interesa tanto como vendernos, como tamén conocer o que eles conocen de nós, é moi importantísimo, porque a mellor hai cosas que estamos facendo ben, pero tamén outras cosas que estamos facendo mal. Vai ser unha interacción moi interesante para nós, porque todo eso que podamos mellorar, Pulpegrino vai nos axudar, porque o peregrino vai se sincerar con él, non? Porque vai ser como se fose un personaxe de carne e oso, non? Nós estamos, pois nese aspecto, estamos intentando mellorar o que estamos facendo, pero sempre con esa mentalidade de marketing, non? De que o cliente sempre ten a razón e hai que pensar no cliente, non o que digamos nós, é o que digan eles. E que ruta lle podemos propoñer a través de Pulpegrino? Pois que hai interesante? A gran ventaxa que ten Melide é que lle podemos propoñer varias ofertas. Se queren unha oferta lúdica, pois temos ao longo de todo o ano moitísimos eventos, tanto musicais como culturais. Se quere pois unha ruta gastronómica, aparte do pulpo temos tamén outro tipo de elementos gastronómicos moi interesantes, tamén unha moi boa zona de carnes, hai unha gran hostelería en Melide, hai unha gran zona de viños. Se quere, pois, está interesado polo arte, podemos amosar unha ruta das xoias románicas que encerra Melide. Se lle gusta divertirse e pasar unha boa noite en Melide, pois tamén temos, Melide é unha das grandes zonas de ocio nocturno, pois tamén lle podemos explicar que Melide é o gran epicentro da movida galega. E así podeche dicir moitísimas máis cousas, non? É dicir, a gran ventaxa que ten Melide é que ten moitísimos atractivos e recursos turísticos. E ademais de, agora que falamos un pouco das carnes, do pulpo, da comida, tamén hai vos doces, non? Non só esquecemos dos melindres. Pois sí, ti tamén non sabes, porque fuiche a presentadora da última festa do melindre. Pois sí, temos uns grandes doces que se diferencian de outro tipo de doces, que siguen preservando ese espírito tradicional, esa feitura do saber facer que se transmitiron de xeración en xeración, con produtos naturais, non levan nin conservantes nin colorantes, e tamén eu creo que a todo o mundo lle gustan, e aparte, xa que estamos falando de peregrinos, temos un que é o rico, que realmente é unha gran barrita enerxética, é dicir, é a mellor barrita enerxética que te podes imaginar, é totalmente natural. É que está duro, ademais, como o seu propio nome indica, pero duro, pero está rico, a verdade. Pois mira, un bo alimento para recuperar forzas os peregrinos, e xa que estamos falando de eventos que se celebran en Melide. Outro evento inminente, ademais, a finais deste mes, é Mercamelide, unha feira de oportunidades que tamén atrae moita xente, non? Porque aí poden atopar os visitantes ou os propios habitantes de Melide oportunidades, saldos, hai dúas, non? En todo o ano. Xa se celebrou unha, digamos, de inverno, e agora outra feira de verán. Que expectativas hai para esta? Pois sempre facemos dúas, porque, bueno, a potencia do comercio local así nos lo transmite, e así o facemos desde o Concello. O comercio hai que apoialo, non só con palabras, sino con feitos. Este é un feito claro. O Mercamelide de Obrao é un Mercamelide totalmente distinto do inverno. A climatoloxía no inverno pois, invita máis a recollerse, a estar nun sitio coberto, como é o noso Pazo de Congresos. No Obrao xa depende tamén un poquinho do clima. A xente, pois, hai moitísimas festas, hai as praias, hai moitísimos elementos de ocio, que, bueno, a mellor non invitan tanto a meterte nun recinto pechado, pero, ainda así, o Mercamelide de Obrao tamén ten o seu éxito. Por iso o facemos, por iso xa é a 14ª edición, e, como ben decías, pois, vai ser comercio local, con todo tipo de oportunidades, desde textil, calzado, electrodomésticos, madeira, pois todo o que te podes imaginar vai estar aí representado, sempre con dúas premisas moi claras, bon precio e calidade contrastada. Cantos expositores haberá nesta feira? Ainda non está pechado, pero, bueno, nunca baixa de 30. Pois seja, que moita participación, e, como dicíamos, todo o comercio local de Melide, non? Sí, a lei de comercio permite facer un evento deste tipo con 75% de comercio local. O Concello de Melide aposta polo 100%, temos un comercio moi potente, moi participativo, non nos fai falta un reclamo exterior. Con nosos comerciantes, con nosos comercios, facemos un Mercamelide moi potente, e eu creo que a xente tamén vai moi satisfeita porque encontra grandes ofertas, grandes precios e grandes produtos. Non sei se está estudiado de alguna forma de se van máis os melidenses ou tamén atrae a xente de outras partes, de outros concellos, este Mercamelide. Pois hai moitos indicativos de que é o segundo. Sempre facemos unha serie de sorteo de premios,
casi sempre o 70-80% da quen lle toca sempre xente de fora, co cal demóstrase que unha vez máis Melide é un sitio de atracción, neste caso de atracción comercial, non só tamén, como che dicía antes, da contorna, sino que incluso ven xente de moitísimas partes de Galicia. Tamén sempre coincide con un domingo, é sábado e domingo, e noso domingo celebramos todos os domingos o mercado, que tamén é un gran elemento de atracción en Melide, e tamén se complementa neste caso coa feira de oportunidades. O sea, que un non pode sair dai sen mercar nada, non? Eu creo que as más valeiras é complicado. É complicado, creo que se levas algo no bolsillo, algo de cartos, seguramente te veñas con algunha mercancía, pero con bastante, porque ali o bon que ten é que por poucos cartos podes comprar moitas cousas, non? Non sei se en Mercamelide fai falta, é de balde ou fai falta sacar algunha entrada, en moitas feiras se fai, por €1, €2, non sei, baratiño, non sei se Mercamelide é aberto. Nada, Mercamelide totalmente... Chegas e a mercar. A mercar, gratuito, mercar ten premio porque vai haber un premio de 500 euros e 2 cestas de produtos de alimentación. Bueno, pois quedamos que era a última fin de semana deste mes de agosto, ou seja, esta próxima non, a seguinte xa pode ir todo o mundo. Ora hai que descansar das festas. Sí, agora fai falta unha fin de semana un pouco de relax, non? Sí. Non sei, polo que dicía vostede antes de que o mellor a de inverno atrae a máis xente, porque acae máis estar dentro dun sitio, é como un centro comercial improvisado, non? Quizáis nesta feira de verán é máis para os melidenses, para os que están ali, ou tamén se chegará xente de fora? Non, chegase xente tamén de outros sitios. Vouche repetir, o domingo é feira, ven xente de todo Galicia, temos un mercado que non só está consolidado, sino que é moi normal ver excursións da Coruña, de Vigo, de moitas partes de Galicia, porque un domingo que faz? Pois vente a Melide, que está aberto, non só o comercio local, sino que hai un mercado moi bonito de produtos naturais, da horta, ten moito éxito. E despois, claro, todo isto complementado coa nosa oferta hosteleira, pois pasas ali un día en Melide fantástico. E se te apetece, pois, facer outro tipo de cousas, como rutas ou visitar monumentos, pois tamén os tes todo a mão. Bueno, que non todo é praia, que hai outras cousas que facer tamén no interior, non? Sí, neste caso nós tamén temos unha praia, pero é fluvial, que tamén ten moito éxito, porque aparte de ter o río, temos un par de piscinas, unha para rapaces e outra para maiores, e temos unha zona moi boa de solarium e tamén de sombra. Bueno, pois entón podes ir pasar un día, aínda que faga calor, todo o mundo está avisado que pode ir igual de compras e a refrescarse un pouquiño, non? Sí. Todo un. Pois, Santos, moitísimas grazas por estar aquí, alegrámonos que saíra ben todo nas festas de San Roque, que rematen esta noite perfectamente e que saia moi ben a feira de Mercamelide, na última fin de semana de agosto, repetimos. Graciñas. Pois gracias a vos e un saludo a todos os ointes, en este caso, espectadores. Moi ben, pois nos deixámoslo aquí, mañá voltamos con outro preguntoiro. Graciñas por atendernos.